século XIX, que teñen como principal reivindicación garantir a seguridade e a protección social de toda a clase traballadora. Os movementos obreiros socialistas son quen de conquerir a universalización desa protección social, é dicir, todos e todas as traballadoras e traballadores van a ter dereito a esa protección social e vai ser con cargo aos orzamentos do Estado co que se pague esa protección. Naquelas latitudes do mundo onde este movimento obreiro non é tan forte, o que se conquire é tamén un sistema de protección social no que cada quen cobra en función das súas aportacións, en función do que cada quen cotiza á Seguridade Social. Co paso do tempo e conforme estes movementos obreiros van gañando en organización e fortaleza, o que se fai é extender eses sistemas de protección. No Estado español, na actualidade, o que temos é un modelo mixto que combina o modelo universal e o modelo de contributivo. É dicir, no Estado español, as persoas que se xubilan cobran unha pensión en función do que cada quen cotizou á Seguridade Social. Pero no caso de que exista unha persoa que non cumpla os requisitos que o Estado impón para ter dereito a esa pensión, vai ter tamén dereito a cobrar unha pensión non contributiva. Vale? É dicir, que todo o mundo ten garantida esa pensión. Nos anos 70 iníciase un ataque programado e para nada casual contra os sistemas públicos de pensións e comeza a difundirse o discurso do medo e da apocalipse. É dicir, repítese unha e outra vez en todos os medios de propaganda do pensamento único que os sistemas públicos de pensións están en risco e que van a rachar. Si por algo se caracterizan estes falsos profetas é por errar. Primeiro decían que iba a rachar nos anos 90, despois no 2000, despois no 2020 e agora falan do 2050. O seu obxectivo? Empobrecer as pensións actuais usando a coartada perfecta de que o sistema vai rachar. É bastante cuestionable tamén ter que modificar agora as pensións para un suposto problema hipotético que podería pasar no 2050. Quenes son as persoas que fan eses pronósticos? Pois non hai nada máis que fixarse neses 100 economistas supostamente independentes da Fundación FEDEA que están dirixidos e pagados pola gran banca. É o BBVA, o Santander e la Caixa quen financia e quen dirixe eses estudos. Vou dar un par de datos pa que todo o mundo mire como, si por algo se caracteriza, é por equivocarse. No ano 2005 pronosticaron que para o ano 2010 a poboación do Estado español sería de 39 millóns de persoas e, sen embargo, vemos que é de 47, é dicir, hai 8 millóns máis coas que eles non contaban. Decían que iba a haber 13,9 millóns de persoas cotizantes á Seguridade Social e no ano 2010 houbo 17 millóns e medio de persoas cotizantes, é dicir, 3 millóns e medio máis de persoas afiliadas á Seguridade Social. Tamén profetizaban que o número de pensionistas sería de 7,6 millóns e a realidade é que son 7,4 millóns, é dicir, 200.000 pensionistas menos do que eles pronosticaron. Isto que quere dicir? Que eses estudos que se venden como científicos e rigurosos non teñen nada diso. Son propostas ideolóxicas e programáticas cunha intencionalidade clara. E se non son capaces de acertar a 5 anos vista, peor vai ser acertar a 40 anos vista. Que imos ver agora? Cada un deses argumentos que eles usan neses estudos e comprobar a súa falsidade. Unha das principais razóns que eles poñen para reformar os sistemas públicos de pensións é que existe un problema demográfico, porque dicen que cada vez hai menos xente nova ou menos xente activa para soster as persoas que cobran unha pensión, non? É dicir, eso que dicen é que cada vez ese número se reduce e o número de xente maior que cobra pensión aumenta. Ben, que pasa con ese argumento? Pois que o sistema público de pensións do Estado español non depende diso, senón que depende, primeiro, do número de cotizantes á Seguridade Social e, segundo, do tamaño das cotizacións á Seguridade Social. É dicir, aínda que se reduza o número de persoas novas por cada persoa maior, o sistema pode seguir sendo sostible, porque depende deses dous parámetros. Así, por exemplo, no ano 99 existían 6,8 millóns de pensionistas e 14 millóns e medio de persoas que cotizaban á Seguridade Social. 10 anos despois, no ano 2009, o número de pensionistas era de 7,8 millóns, un millón máis, pero o número de persoas cotizantes era de 18 millóns, é dicir, 3 millóns e medio máis. Dato que eles ocultan de forma deliberada. É dicir, que o sistema no ano 2009 é máis sostíbel que no ano 99. Outro dos seus argumentos é que, como cada vez vivimos máis tempo, temos que xubilarnos máis tarde. Bueno, en primeiro lugar, ese axioma non ten por que ser así. É dicir, a idade de xubilación non se establece en función da esperanza de vida dunha sociedade, senón que se establece en función dos parámetros de benestar e de calidade que ti queiras ter nesa sociedade. É dicir, o Estado interpreta que chega un momento en que as nosas facultades físicas e psíquicas se ven mermadas e, polo tanto, temos o dereito a renunciar a seguir traballando. Que digo eu que é unha cuestión xusta de que unha persona, polo menos antes de morrer, se lle dé ese descanso merecido, que ademais non nos regalou ninguén, sino que foi unha conquista das loitas dos traballadores e traballadoras. Outra carencia das que teñen estes estudos que se venden como verdades supremas é que obvian o componente bastante importante da productividade. Un factor moi importante en todo este tema é a productividade. Por que? Por a capacidade para xerar riqueza de cada traballador e traballadora cada vez é maior. E iso que significa? Que cada vez menos persoas cotizantes son capaces de soster a máis persoas que están en idade de xubilación. Porque non depende tanto do número de persoas que coticen á Seguridade Social, senón na capacidade desas cotizacións. Por exemplo, hoxe en día traballa moitísima menos persoas que hai 20 anos no campo, no sector agrícola. E, sin embargo, a ningún economista se lle ocurre decir que a produción de alimentos disminuíu. Iso sería propio dun necio facer tal afirmación. Pois no caso das pensións sí que sosteñen esa afirmación e obvian deliberadamente ese factor da productividade que, por exemplo, no caso do Estado español, do ano 79 ao ano 2009, esa productividade aumentou un 77%, vale? E as previsións son que co paso do tempo siga aumentando. Outra cousa que é importante poñer de manifesto, que hai recursos máis que suficientes para soster o sistema público de pensións. Primeiro, existe un fondo de reserva da Seguridade Social que é unha especie de peto que creou o Estado para imprevistos. Vale? É dicir, vamos a ter aquí un peto para o que poida pasar, ter cartos cos que facerlle frente. Bueno, pois na actualidade, ese fondo de reserva da Seguridade Social conta con máis de 64.000 millóns de euros. Cantidade máis que suficiente, non, para poder facer frente a eses futuros e hipotéticos imprevistos que falsamente profetizan. Ademais, as contas da Seguridade Social levan desde os anos 80 dando todos os anos superávit, é dicir, todos os anos ao que a Seguridade Social ingresa como cotizacións á Seguridade Social é maior que o que a Seguridade Social gasta en obrigas adquiridas. Un par de datos, no ano 2009 ese superávit foi de máis de 8.000 millóns de euros e no ano 2010, en plena situación de crise, o superávit foi maior de 11.000 millóns de euros. De 11.000 millóns de euros. Que quere dicir isto? Que non hai un problema de recursos, hai recursos máis que suficientes. Ademais, o Estado español é dos que menos gastan en pensións dentro da Unión Europea dos 27, nos anos 15. É dicir, que é falso ese argumento que eles dicen de que hai un gasto excesivo en pensións públicas. Para nada excesivo. No ano 2010, o Estado español adicou o 7,8% do Produto Interior Bruto en pagar pensións, mentres que os estados do noso entorno, como son Portugal, Francia, Alemaña ou Italia, gastan todos máis do 11%. Incluso Italia chega ao 14% do seu Produto Interior Bruto. É dicir, que o Estado pode aumentar e gastar máis en pensións públicas e seguiría estando por debaixo da media da Unión Europea dos 27. Cal é o auténtico obxectivo de todo este discurso do medo e da apocalipse? Pois o auténtico obxectivo é meter medo á poboación para que aceptemos sumisamente as súas reformas e empobrecer as nosas pensións. Presionar a xente para que faga un fondo de pensións privados. Por que queren que nos fagamos ese fondo de pensións privados? Bueno, pois porque nesta época de crise a banca está moi necesitada de liquidez. E cando eu fago un fondo de pensións privados, o que fago é cada mes ingresar cartos nese banco. Non é casual que nos últimos tempos aumentaran os anuncios de pensións privadas. Por qué? Porque así eu lles dou liquidez. Cada mes que ingreso aí ao meu fondo de pensión, lle estou dando liquidez a ese banco para que tamén o banco faga o que queira con eses cartos e se xogue as nosas futuras pensións nesa ruleta mundial que é a bolsa. Ademais, é falso que os fondos de pensións privados sexan máis rentables que os públicos. De feito, no último ano, o 96% dos fondos de pensións privados suscritos no Estado español perderon rentabilidade ou non chegaron a suplir o IPC. É dicir, que ou perderon cartos ou a rentabilidade que deu foi inferior ao IPC. Polo tanto, están perdendo poder adquisitivo. Pero non é casual tamén que sexa precisamente a banca a que subvenciona os estudos que dicen que as pensións públicas van a quebrar. Por qué? Porque a banca a principal beneficiada pa que ti te fagas o fondo de pensións privados e a banca tamén use ese poder económico para impoñer as súas políticas.